Reflexión random de pacotilla. Despois das letras galegas, todo o que vou dicir é incómodo de escoitar para a galleguidá, sobre todo, pero tamén para moita máis xente. É que estaba tomando café á mañá e saíanme aínda reels da manifestación de onte. Eu preguntábame, esta xente serán conscientes de que o que fan xa non val para nada? Eu vexo así. Necesitan soster esa identidade política de galeguistas que non ten nada que ver con que sexan galegos, máis aló de que aquí tiñas que ser algo significativo e decidiches galeguista. Eu lín o documento este des 300 propostas para o da lingua vital, non? Revitalizar a lingua. E moitas delas dache risa, porque son tipo animar as empresas a que... que imos facer, miña xente? Poñernos ali cuns pompóns, falar de galego. Sabes, iso, sí, 300 propostas, pero o máis delas non son propostas reais que ti poidas agora dicirlle á Xunta. É isto que se pode facer. É viable polo que sexa. Despois está a parte do ensino. A min, isto non o quere oír o profesorado de galego, pero non é a vosa función transmitir a lingua. Porque transmitir a lingua é algo que necesita do afecto, A vosa función é dar competencias lingüísticas. Eu aquí, esta conversa tivena en varias ocasións con varias profes ou varios profes. É o mesmo, baixa da roda de hámster e mira. É que non o falan. Pois terás que facer algo, traballo oral, pedirlles que expoñan algo e que o fajan en galego. Porque resulta que cando acaben vaiselles entregar un celga. Mira que eu non son nada partidaria dese autoritarismo na aula. Eu son a primeira que subía onte, defendo que a infancia viva. Pero é que resulta que a lingua necesita diso, do espazo informal do xogo, pero sí que son moi estricta con se ten que ter competencias e imos dar un celga. E isto pódese explicar á rapazada na escola. Ti vas recibir un celga. Este celga acredita que ti, por exemplo, se mañá accedes á función pública, sabes falar galego. É tal o que falar. É tal que se isto fose a escola oficial de idiomas, tens que demostrarme que o sabes falar. Aunque sea un pouco atrapallado. Sabes, que a xente vai facer a proba de inglés, de francés, de alemán, e tampouco non fala ali como a un nativo. E cando ti lle plantexas isto, enseguida che din, xa, pero que non vexas como se poñen, bueno, sabes, a lóxica de non poñelos a falar é a mesma de pasalos sin que saiban multiplicar. A mesma. Mais o profesorado de galego gustalle moito a pancarta e sair aí a idea de Sisek, non? Victimizarse. Ai, Dios mío, porque non me falan en galego? Pero non lles gusta nada o traballo diario. É así. Ser coherentes con todo iso que din. Xuntarte cas outras persoas que pensan como a ti, cunha pancarta, queremos galego, iso é fácil, porque todos che están fregando no lombo moi ben, moi ben, moi ben, porque somos la gallegidá e estamos aquí exixíndolle aos políticos que o fajan. Pero, porte ti soa, ou só, na aula, e non soltar un discurso político, senón un discurso docente que di
vas ter un documento que acredita que sabes falar en galego e tes que demostralo. E sabes, non é autoritario, non é nada do outro mundo, é lóxico e é o teu traballo. Transmitir a lingua, quero dicir, a profe de galego, transmite a lingua aos teus fillos, sabes? É así. E outra cousa que ten la galleguidá, porque eu víaos aí, cas súas estreleiras, toda a simboloxía, porque isto é moi importante, é unha cegueira de autoengano de que o galego ten que ver coa ideoloxía. Eu, ao longo da miña vida, coñecín máis gaiteiros que lle votaban, ou votarán aínda ao PP, así os que son máis vellos, e tocaban a gaita, e contan, eu creo que algún que vai vello, conta por centos as persoas ás que lle aprendeu a tocar a gaita. Grandes transmisores da lingua e a cultura, que votan ao PP. Isto é así. É que teñen todo o interés en que se fale en galego. E cando van a unha administración tamén queren que lle falen en galego. Esta é unha verdade que hai que dicir. En Galicia hai unha apropiación do idioma por parte dun partido. Eu pregúntome cando vexo iso se toda esta xente é consciente que unha parte moi grande do dano que se lle fixo ao uso do galego fixérona eles. Apropiándose sempre do galego para un discurso partidista. Pregúntomo, e tamén da cultura. Porque eu coñecín, ao longo da miña vida, máis gaiteiros que votaban ao PP, e coñecín tamén, porque, precisamente, como un é así un pouco intelectual, moita xente de la galleguidá, que eu non os estou vendo nunca na ruada, na foliada, que na súa casa a pandeireta está ali colgada, porque queda bien ao lado dunha estreleira, é un símbolo, e non un instrumento. Coñecín hasta xente de la galleguidá que, como viven nunha cidade, non levaban as crianzas ao parque. Ai, porque os outros nenos falan o castelán. Moi ben. Non socialicedes os vosos fillos con normalidade, pois porque hai un problema, sí, dame igual, cultural, político, non os socialicedes con normalidade. E coñecín a fillos e fillas de la galleguidá que teñen máis discurso político que a vivencia ontolóxica da lingua e da cultura. É así. Que a vivencia que poden ter do tradicional aconteceu máis en contextos políticos que en contextos que son vida, onde os gaiteiros lle votan ao PP. E tá ali a cantadora e di ela: ai, o Rueda, ainda che ben guapo, parecelles hasta guapo. Todo isto está correctísimo. Esas criaturas aí teñen unha vivencia ontolóxica. Isto eu tamén o vin. Esa idea de transmitir a lingua e a cultura non permite inmediatez. É un traballo que levaría moitos anos e non pasa por manifestarnos. Non pasa por manifestarnos. Pasa por unha vivencia ontolóxica desas propias persoas adultas que moitas xa só viviron a lingua e a cultura como a identidade política. É real. Eu podo velo como a persoa que tardei moitos anos en ver a parte política de todo isto. Para min era vida. E aínda hai persoas, crianzas, xente nova que para elas foi vida, mesmo cando falaron castellano e fan a mudanza. Creo que nin se lles ocorre chamarse neofalantes, porque non caben nunha cabeza
que tivo unha vivencia ontolóxica da cultura propia e da lingua propia, mesmo sen falala, chamarse neofalante. Eu creo que teño contado aquí persoas que parecen tan galeguistas, parecen, desde ese amor ao noso, e non o teñen. Eu que vivo así, dicirlle, tes que vir comigo a unha ruada, ai, e que lles falta dicir, a min a jallejada nunca me gustou. Esta cousa que dicía moita xente desde o auto-odio, non? Iso es que a mí la gallegada nunca me gustou. Hai xente de la gallegida esta que lles falta dicilo, dino de outras formas. Desprezan a vivencia ontolóxica, desprezan o espazo onde a lingua e a cultura é vida, fronte a un espazo onde a lingua e a cultura é política. Logo, aí hai unha contradición tan grande que, en serio, eu persoalmente tracei ese eu non pertenzo a iso. Cheguei a un punto de radicalización que non pasa por manifestarme, pasa por dicir eu a esa ruada performativa non vou. Eu a esa manifestación onde non hai unha maioría de xente con vivencia ontolóxica non vou. Eu mesmo non vou a esas movilizacións que excluen os gaiteiros que votan ao PP. Eu non voto ao PP. Eu non son do PP. Pero en cuestión de lingua e de cultura, quero de par de min esas persoas que na súa vida viven a lingua e a cultura dunha forma ontolóxica e transmítena dunha forma ontolóxica. Unha cousa será a miña ideoloxía e outra cousa é que eu son galega, vivo en Galicia, e a cultura compártoa coa xente do chan sen preguntarlle a quen votan. Sen pin, sen bandeira, e sen consigna, sen lema. Vívoa vivindo. Eu, inspirada en Antonio Machado, que di se hace camino al andar, uso sempre case deses lemas meus da vida que é faise país ao facelo. E teño outra versión, o país faise facendo. E eu fago o país todo o tempo, sen manifestación e sen bandeira. Bailo ou estou nos espazos onde se baila porque sí, por diversión, espazos de socialización que só buscan divertirse. A cultura no contexto orixinal. Queremos enredar, pasar o tempo e a divertirnos xuntas e estamos aquí. Unhas bailan, outras tocan, outras cantan, outras falan. E aí. Separo moito estas dúas cousas. Desde o amor á cultura e á lingua, non por nada especial que non sexa que é a miña vida. É vida. E paréceme super importante comezar a dicir estas cousas e comezar a sinalar que todo iso fixo mal e hai que parar 300 medidas para revitalizar a lingua. A primeira ten que ser parar de facer o mesmo que só deu en perder falantes e facer novas cousas. Cando eu falo de ontoloxizar,
Ti, señor, señora, de 40, 50, 60 anos, pregúntate se en ti é ontolóxico. Pregúntate se ontoloxizaches a túa forma de vivir neste país. Primeiro ti, e logo fálalle a xente nova. Se exemplo de vivencia e non de movilización política, que tamén se ti queres. Pero primeiro, a vivencia.